Transparencia, brevidade, rigor e claridade son os factores determinantes dunha boa comunicación. Nesta conclusión coincidiron os expertos que hoxe participaron na sétima xornada sobre as deputacións do futuro, organizada pola Deputación de Ourense e a Fundación Democracia e Goberno Local, e que analizou a comunicación política en todas as súas variantes aplicadas á política e á administración pública. Repasaremos algo tan esencial para las instituciones, para los ayuntamientos o para las diputaciones, para los responsables políticos, como no, como es el difícil arte de comunicar bien y conseguir, que es el objetivo y la finalidad, que los ciudadanos sepan, conozcan, entiendan de aquello que hacemos y de aquello que queremos hacer. A xornada foi inaugurada polo presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, quen defendeu unha comunicación construtiva en positivo, rigorosa e comprensible, destacando que crer na comunicación favorece a confianza e unha maior interacción e é fundamental para a excelencia na xestión política e institucional. La innovación en el ámbito público es una obligación también. Tenemos que ser administraciones esponjas, que seamos capaces de asumir cualquier reto que se nos plantee desde cualquier individuo o desde cualquier entidad. Por esa razón, para nosotros es importante que hoy los máximos representantes, y aquí hay muchos alcaldes y alcaldesas de los 92 ayuntamientos de la provincia, estén aquí, interioricen esa necesidad. Baltar subliñou a aposta firme do goberno provincial a prol dunha comunicación próxima, transparente e eficaz, entendida como servizo público, o que fai que a Deputación de Ourense e o seu presidente sexan líderes neste ámbito en Twitter. A xornada comezou co relatorio de Estrella Montolio, catedrática de Lingüística Hispánica da Universidade de Barcelona, quen falou sobre a importancia de construír unha mensaxe eficaz. Cualificou como clave que o que dicimos debe ser sinxelo e comprensible, só así a comunicación chegará. Pola súa banda, Fran Carrillo, director da consultora de comunicación La Fábrica de Discursos, puxo de relevo a importancia do impacto emocional. E no turno da analística política, Verónica Fumanal, esta dixo que actualmente os partidos políticos, as institucións e os medios informativos comparten os mesmos retos e a mesma problemática e teñen que entenderse entre todos dentro da batalla do relato. Es una jornada innovadora, porque creo que estamos en una administración, la Diputación de Ourense, que innova y que va por delante de otras muchas administraciones, al igual que ella u otras instituciones. Y no me importa decirlo, de muchas instituciones que conozco en todo el territorio español, particularmente la Diputación de Ourense es ejemplar tanto en transparencia como en la comunicación institucional y política. A xornada, que se celebrou no Centro Cultural Marcos Valcárcel, ía dirixida a cargos electos, representantes institucionais, técnicos das administracións locais e provinciais e persoas interesadas na temática da comunicación.